Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. En este vídeo vou a aprender como vaciar unha composteira de miñocas, a vermicomposteira, como se lle quita o humus, como se separan as diferentes capas e como se pode jardar o humus se non nos fai falta inmediatamente. Que aínda que vamos a empezar xa a plantar as cousas do inverno, o humus tamén se pode jardar e conservar ben hasta a primavera. Se temos a composteira chea hasta arriba, hai que facer sitio para que sigan traballando as miñocas. Eu teño aquí na horta dúas composteiras de miñocas. Esta fíxena para facervos un vídeo de como se fai pasiño a pasiño. Se non o vistedes, vos de deixar un enlace na descripción deste vídeo por si queredes saber como se fai. Das composteiras de miñocas podemos obter múltiples beneficios. Entre eles, o primeiro é que vamos a conseguir que na nosa horta vivan miñocas. Iso fai unha horta máis productiva e máis fértil. Daqui vamos a obter dous produtos. Un é o lixiviado, que é o drenaje da actividade física das miñocas, ou sea, a súa actividade física normal, o pis e a caca. E o outro é o proceso natural da descomposición dos produtos que lle botemos para alimentar as miñocas. Iso recóllese con estes grifos rústicos caseiros. E despois temos un segundo produto que é o humus de lombriz. Algún tipo de bichiño furoume a caixa, esta por aquí, e esta caixa, como é a de recollida de lixiviado, non pode ter buratos, pero algún bichiño me furou por aquí a caixa, entón estou perdendo de recoller todo o lixiviado desta composteira. Entón, esta caixa teñolle que cambiar. Aproveitando que vou a vaciar a composteira para recoller o humus, tamén lle vou a cambiar xa esta caixa. O primeiro que temos que facer é quitarlle os lixiviados se é que os temos. Neste caso eu penso que aquí non teño nada, ou moi pouquiño. Pois sí que había algo. Este lixiviado vai a ser como un toque mágico para regar as nosas plantas, sempre rebaixado con agua, porque así é moi potente, é demasiado fuerte, podemos queimar as plantas, pero o máis importante do lixiviado das miñocas é que ten que ser transparente, como un té, e non cheirar a nada. Nunca pode cheirar a nada. Como podedes ver, é casi transparente. E o seu olor, se queres encontrarlle un pouquiño de olor, ten que oler como a terra mollada, pero nunca pode oler a podre ou a merda ou así, non pode ser, porque se iso pasa é porque algo non está ben feito na composteira. O lixiviado, o humus líquido de miñoca, podémoslo jardar en unha garrafa máis ben que sea opaca, mellor, e que non lle dé o sol. E de vez en cando hai no que abrir un pouquiño, porque pode ser que leve algún microorganismo e que o faga fermentar, entón de vez en cando hai no que abrir para que sala o aire. E podémoslo jardar pois un par de meses ou así. Se no momento en que o quitamos non necesitamos regar as nosas plantas porque non necesitan ningún extra de fertilizante, mellor é jardalo, porque isto é como ouro líquido para a horta. Depois ainda me habedes de preguntar cales son os meus secretos para ter os repolos grandes e así. Secretos ningún, hai que facer estas cousas. As miñocas californianas, que non vale calquera miñoca para facer unha vermicomposteira, falodvos de todo isto no vídeo de como facer a vermicomposteira. Así que primeiro mirades o outro vídeo se ainda non o vichedes para entender ben todo o que vos conto agora. Pero as miñocas californianas viven na parte máis superficial da terra, o sea que podemos pensar que se temos as caixas cheas, as miñocas van a estar convivindo con todos os restos vegetales da parte de arriba, que ao mellor poden ser entre 20 e 25 centímetros, aí van a estar vivindo as miñocas. Entón,
necesitamos un capacho para quitar toda esa capa con cuidado, con máximo cuidado posible para non dañar as miñocas. A ver, algunha vamos a dañar, porque son moi delicadas e ao andar con elas, pois se algunha vamos a dañar. E outra que non soportan a luz do sol, non? Nin o calor directo. Algunha vai a morrer. Pero, bueno, vamos a quitar toda esa capa para un capacho. E despois vamos a retirar o humus. Si o humus é moito, que vai a ser moito fijo, porque se necesita moi pouquiño para fertilizar a nosa terra e os nosos cultivos. Pódese guardar e pódese almacenar un ano ou así. O que non se pode é guardar de calquera maneira. Non podes guardar humus en unha bolsa, digamos, de plástico ou nun tupper ou un queixón ou así, que sexa de plástico estanco, porque vai a pudrir. Ten que ter aireación. De feito, o humus, o millor para guardalo son este tipo de bolsas que son como de rafia. Estes sacos que son así como do pienso ou así, ou sacos das patatas tamén, incluso poden valer sacos que sexan como de tela ou de lino ou algo así, tamén valen se tenes pola casa. Pero, bueno, nestas bolsas de rafia queda perfectamente, porque se ten algo que escorrer de líquido, vai a escorrer, non vai a emposar agua, vai a ter aireación, porque non está estanco, e o humus así vaise a conservar perfectamente. E outra cousa, se por casualidade, que vai a pasar, vai algunha miñoca neste humus, vai a ser capaz a salir do sitio e buscarse a vida pola horta adiante. Entón, o primeiro que necesitamos son uns guantes, porque hai que meter tamén as mans, unha pala ou unha paleta, un saco e un capacho. E vamos a empezar a quitar as nosas miñocas e máis a materia en descomposición que temos na parte de arriba. A medida que vamos chegando abaixo, cada vez encontrámonos menos miñocas e menos materia en descomposición. O sea, xa vamos encontrando humus. As cascas de ovo é normal que aínda estean, porque as cascas de ovo son moi malas de descompoñer. Pero xa vamos atopando humus por aquí. Cando cheguemos así a capa que apenas hai xa miñocas e empezan a aparecer como outro tipo de descompoñedores, non? Pode haber bichos bola, arañas ou algunha pequena especie de cucarachiño ou así, pero eso xa non ten mal, isto xa é humus. Vamos quitando así algunha miñoquiña que vayamos vendo, pero tampouco non vos preocupedes demasiado en separar as miñocas do humus, porque se as poñemos en un saco que non sea estanco de todo, elas van a poder salir e escapar. O sea que, a partir de aquí, isto xa é todo humus. Unha pasada, teño un mogollón de kilos de humus. Isto é pura caca de miñocas. Distínguese ben, o sea, hai xente que lle bota terra á composteira, non se lle bota terra ningunha, cero, solo se poñen miñocas e material vegetal, descomposición mellor, para que as miñocas o coman, nada máis. E elas crían isto. O humus é exclusivamente caca de miñocas. E se lle facemos así, apelmásase super fácil. E hai que empezar a recolectalo, a metelo aquí no saco. Aí ven el.
é super apegañento, así que se queres axudarte con unha paliña, está ben tamén. Mirade o que acabo de ver que vos vou enseñar. Vedes esa mosca que hai aí, que parece un tabán, esa mosca negra? Esa mosca é a responsable de que nos vosos composteiros aparezan despois uns ovos que vos hei de enseñar que son moi característicos das composteiras, porque a mosca pon os seus ovos nas composteiras sempre. Mirade o que acabo de encontrar. Unha larva da mosca que vos enseñen antes, da mosca negra das composteiras. Vedes como se move, ainda está viva, está molestando bastante a luz. Non fai mal, é boa nas composteiras, incluso axuda a descompoñer a materia. Así que, de volta. Como vos dixen, esta caixa de abaixo furouseme ou furoume algún bicho e non señalo a ninguén, que non sei quen sería. Non sei quen sería. Quen sería? Entón, vou a cambiar. Vou a sustituir por unha nova que xa teño preparadiña. No vídeo de como facer a composteira se vos explico como se fai isto, como se lle pon o grifo e como se prepara ben as caixas para ter unha composteira ben en condicións. E vou a asentar ben. Ten que ter un pouquiño de inclinación para que a agua sempre teña para escorrer aquí abaixo. Agora poño ya a segunda caixa, que é a que ten fondo, pero que está furada. Aí está. E agora aquí, en esta caixa, empezamos a acomodar as miñocas que quitamos, o sea, a parte de arriba, a capa que está sin descompoñer e que ten todas as miñocas, é así. Como vedes, eu tamén lle puño madeira, a madeira non se descompón tan rápido, pero a elas gustalle, o sea, cando se vai descompoñendo sí que a comen tamén. Entón, a madeira xa vai abaixo de todo. E xa tirían outra vez a casiña lista. Isto ten, eu penso que máis dun ano incluso, debe de ter como 14 meses ou así, as dúas, porque vacinas ao mesmo tempo, o sea, vacinas, cando vacín esta, fixen esta. Entón deben de ter por aí as dúas sobre 14 meses, lle calculo eu. Pero bueno, de vez en cando tamén lle quito un puñado, se ves o que me fai falta para fertilizar, aparto así as miñocas e collo un puñado del para mezclaro en agua e fertilizar un cachiño que quero a mellor plantar nese momento. Pero bueno, vacialas de todo como estou facendo agora, fai máis dun ano. Agora vou ca seguinte e despois xa vos conto que facer co que tin, co humus de miñoca. Unha cousa por si non sabíades, o humus pesa moitísimo, moitísimo. Unha cousa que me parece superimportante, superimportante para vos contar, é que me acordou agora. O humus de miñoca non ten que cheirar mal, non ten que cheirar a nada, ten, non sei, se lle queres encontrar un olor, ten que che cheirar como a terra mollada, pero a podre, ou a esterco, ou así a arjeiro, non pode cheirar a nada, porque iso quere dicir que ese humus está podre, está podrido, non vale para nada. Acordoume porque o outro día, pasín así por unha tienda, tiñan a vender humus de lombriz en bolsiñas de 5 kilos, en bolsiñas estancas de plástico, pechadas e selladas con un termosellador. O sea, pechadas a cale canto. Cheiraba tan mal, todo por ali arredor,
E cando me din conta do que era, dixo eu, pois, é o humus. Ese humus non vale xa para nada. O humus non pode cheirar a nada. Estando ben feito e aireado, non ten que cheirar a nada, ten que ser así compacto, pero cheira a frescura, a terra mollada, a nada máis. Un saco cheo. É moitísimo compost, pero, humus. Pero, a mitad vou no a emplear na plantación da hora das cousas de otoño e inverno, e despois a outra mitad vou na a gardar para as cousas da primavera, porque non vou volver a vacialos hasta dentro de un ano, outra vez polo menos. Agora vamos a devolver as miñocas ao seu sitio, tapar todo e volver a deixar todo como estaba. O humus é o mellor abono orgánico que existe. E fai como, non sei, múltiples funcións na terra. Favorece que a absorción de nutrientes por parte das plantas sexa como máis lixeiro, máis rápido, máis eficiente, máis eficaz. Favorece tamén a estrutura do chan. Se hai un chan moi compactado ou así, axúdalle moito a airealo. Actúa de abono, porque é un excelente abono, e esa é asumible polas plantas, o sea, non hai que descompoñelo, xa non ten que descompoñer ninguén porque xa está descomposto. Actúa como un abono, pero tamén como un fertilizante, porque axuda a que os nutrientes que xa hai na nosa terra sean máis asumibles polas nosas plantas. As plantas vai a axudar en todas as etapas da súa vida, tanto a axudarlle a enraizarse desde o primeiro momento, como a axudarlles a crecer, a que a clorofila circule ben, a que a salvia das plantas vaya perfectamente, o sea que é magia, é mágico para todo. Pódese usar de diferentes maneiras. O que non se pode, por exemplo, é botar directamente na raíz da planta, porque é tan potente que o pode queimar. Entón, temos varias maneiras de usalo. Podemos mesturalo con terra, a unha parte de humus, non sei, 3, 4 ou 5 de terra, e isto vale pa a horta ou pa plantas de maceta, tamén vale perfectamente. Tamén podemos, por exemplo, coller un puñado de humus, do sólido estou falando aínda, mesturalo en un capacho de agua e con esa agua tamén regar. Sempre temos que utilizalo como na parte de arriba da terra. Non estaría ben enterralo, non é que estea mal, porque vamos a axudar a fertilizar a terra, como dicen. Pero se o queremos usar como abono, temos que pensar que o humus é unha materia orgánica, viva, que ten un montón de microorganismos que non queren estar debaixo da terra, senón que traballan mellor na parte de arriba. Entón, podémolos botar na parte de arriba, cando teñamos preparado o sitio de plantar, e mezclar un pouquiño, sí que lle podemos dar un pouquiño cas mans ou mesturalo un pouquiño ca lajoña, pero non enterralo no fondo do rego, a 50 centímetros ou así, porque estaríamos desperdiciando un ouro que costa bastante tempo, a nos non nos costa traballo, porque facer fan as miñocas, pero costa no tempo, costa traballo conseguilo. Tamén se pode aplicar de forma foliar, o sea, collendo humus, metendo en agua, remexendo e deixando que repouse. E despois collemos a parte de arriba, metémola nun flus, e iso tamén lle vai a axudar, as plantas absorben tamén polas follas. Nunca botalo ao mediodía, como calquera outra cousa, e podemos fertilizar as plantas botándolle nas follas tamén. E o lixiviado vai a facer como a mesma función que fai o humus, porque será a mesma materia, só que unha drenada, digamos, e a outra é sólida, é como máis concentrada. Entón, o lixiviado podemos usar da mesma maneira. Directamente na terra non se debería de botar, por sentido común, porque senón vai a quedar xusto onde o botes. Entón, mesturámolo con agua, depende para que o queiras, pero se é a primeira vez que se planta algo e queres abonar con lixiviado, pois estaría ben que ao mellor a mitad de agua e a mitad de lixiviado. Pero se, por exemplo, queres regar unha plantiña que xa está presa
e ves que lle fai falta un pouquiño de axuda extra, pois mesturas, non sei, 2 ou 3 partes de lixiviado por 1 litro de agua, non 200 mililitros ou 300 de lixiviado a 1 litro de agua. E iso tamén, con iso podes regar. E depois faz un pouquiño ollo de bo cubero, que con sentido común, o sea, o humus, xa sabemos que é moi concentrado, tanto o humus como o lixiviado, entón non se pode botar directamente nas raíces da planta, porque a planta absorbería todo e morrería. O que hai que facer é separalo para que a planta o vai absorbendo pouquiño a pouco. Non hai que ter tan en conta as cantidades que hai que botar ou tal, con que teñamos un pouquiño de sentido común, non creo que vai a pasar nada mal. Outra cousa, se usades tanto humus como lixiviado cando fai calor, quero dicir na primavera, no verán, cando fai calor, ou aínda agora no otoño, que está facendo bastante sol estes días, procurade que a terra onde botedes estea xa mollada, o sea, regar primeiro a terra con agua, ca manqueira, e logo despois botarlle humus, porque como o humus está mollado, se o botamos en terra seca, vai a absorbelo como moi rápido e vai a quedar concentrado, pero por cachiños. Entón, mellor é que xa estea a terra mollada. O terreno no que plantemos ten que ter unha humedad que non debería baixar daquel porcentaje nunca. O sea que non vale de moito regar cada 3 días, cando xa a terra está seca, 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 as plantas están sufrindo un estrés hídrico importante, e despois o cuarto día botarlle un montón de agua. Non compensa, o sea, as plantas non funcionan así, é mellor telas húmedas de continuo, pero é que iso é bo, tanto para as plantas como para o chan, para que sea fértil. Si está un chan húmedo, porque ao mellor o chan xa ten os nutrientes que necesitan as plantas, pero se non ten a humedad que as plantas necesitan para absorbelo, non o van a absorber e vamos a pensar, pois ten unha carencia de calcio ou de fósforo, ou dixéronme que podía ser falta de magnesio ou así, e ao final o que é falta de humedad na terra. Así que, xa sabedes, hai que buscar equilibrio. Bueno, é así, e na máis, calquera cuestión ou pregunta que teñades, facedema saber. Isto é como un chat de Facebook ou podedesme escribir o que queirades en comentarios, e eu prometo que cando teña o huequiño e o tempo vouvos a contestar. Mentres non seades 50 millóns de personas, hasta a hora de orme ainda podo ben contestarvos a todos e a todas. Así que nada máis. Coidádevos moito, portádevos ben, coidade das vosas miñocas e sede moi felices. Deica.